Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fiéis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Ola, que tal, como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro. Alexis Tsipras, un enxeñeiro industrial de 40 anos e xa o novo primeiro ministro de Grecia, líder da coalición esquerdista Syriza, logo de gañar as eleccións de onte. Faltáronlle 2 escanos para a maioría absoluta e a partir de agora gobernará ca dereita nacionalista dos gregos independentes. Non teñen moito que ver unha e outra formación máis alá da súa loita contra as políticas de austeridade. Acertaron as enquisas e toca agora analizar os escenarios que se abren en Grecia, o novo plan de reformas que quere negociar Tsipras. O BCE xa dicía hoxe que Grecia ten que pagar e toca analizar se estes resultados se poden extrapolar a unhas eleccións en España, onde hoxe se fala doutros comicios, as eleccións autonómicas andaluzas adiantadas o día 22 de marzo. Despexaba hoxe a incógnita a presidenta da Xunta de Andalucía, Susana Díaz, a que moitos queren ver como a futura líder do Partido Socialista. De momento, ela di que o tren que quere coller é o de Andalucía e que a razón que explica este adianto electoral é o xiro radical da nova dirección de Izquierda Unida. Falaremos de todo isto, tamén dunha noticia que coñecíamos esta tarde. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia acorda procesar o exsecretario xeral do PSDG-PSOE, Pachi Vázquez. Así que temos moitos temas e algún outro en clave local, nova xornada do xuizo polo roubo do Códice Calixtino. Comentaremos todo isto cos nosos convidados, a profesora da USC, María Cadaval. Que tal, María? Hola, moi boas. Benvida. Economista na mesa, acompañada por 2 xornalistas, Luis Pérez, director de Correo Televisión. Que tal, Luis? Hola, benvido. Gracias. E Alfonso Ribeiro, do Progreso. Que tal, Alfonso? Benvido tamén. Bueno, pois xa vedes que temos unha morea de temas todos interesantes, como é costume no Faladoiro. Primeiro é a actualidade local, nova semana, segunda semana do xuizo polo roubo do Códice Calixtino. De novo, expectación, moita expectación nos xulgados de Fontiñas. Declaraban varios policías e un excontable da catedral, e quero me centrar precisamente neste último testemunho de Pedro Ceán, que dixo que había un silencio sobre a información económica na Basílica, e el calcula que cada ano faltaba da caixa o 10% do que se recadaba, que é unha información que imagino que na mesa non sorprende, non, polas informacións que fomos coñecendo dende que se produciu o roubo do Códice, pero que é unha información que chama poderosamente a atención, non? Porque falamos de moitos cartos, non? Efectivamente, o que se pon en evidencia é que había un gran descontrol nas contas da Basílica Compostelá, non, Luís? Sí, esa é unha das partes deste xuicio, porque, bueno, a parte principal hai que recordar que se está xulgando a 3 persoas acusadas dunhos delitos, sobre todo unha delas, bastante grave, non? Pero, bueno, a outra parte que está saindo destas sesións, pois é un pouco coñecer, así un pouco máis a fondo, o que estaba ocurrindo coas contas da catedral, non? E, bueno, sabíamolo, pero quizás estes días con máis detalle, pois que a verdade é que a xestión económica, a administración da catedral era bastante desastrosa. Eu creo que non hai que utilizar o mellor outra palabra, porque eles mesmos o recoñecen, falando agora cos novos responsables, co deán, co novo administrador, profesionalizaron esta cuestión que é moi importante. Pero custou, custou. Custou, sí, bueno, polo que vamos sabendo, custou. Polas propias reticencias que habían mesmo dentro da catedral. E probablemente, se non houvese ocurrido eso, o roubo, pois ao mellor ainda seguía, non creo que pudese durar moito, non? Porque, bueno, algo tan grave como que estaba ocurrindo. Pero, bueno, eu creo que estas cuestións, pero, bueno, o xuizo é por outro motivo. Sí, non podemos esquecer que non se xulga a Igrexa, supoño que é o que queres dicir, non? Nin se está xulgando ao xuez instructor, que tamén que se intentou levar por aí por parte da defensa, non?
Entón, a cuestión de fondo é outro, pero bueno, tamén está ben que se vayan coñecendo estas cousas e que se clarifiquen e sobre todo que tomen medidas e que xa as tomaron, non? En parte están as tomando. Bueno, un economista, isto soalle tremendo, non, María? Se botan unhas mans á cabeza, non? A mí rechíname a pasividade, e a pasividade que estamos a ver, ademais, da propia voz dos antigos responsables, non, destas cousas na catedral. Outro día, o mesmo Manuel Iglesias, o que fora administrador durante case que 10 anos da catedral, recoñecía que efectivamente o contable lle trasladara eses desfases e hoxe o contable dixo que ao mellor é que a máquina sumaba mal nas propias palabras de Manuel Iglesias. Bueno, chama moito a atención, rechina nestas declaracións e rechina aínda máis dada a situación actual do templo e os grandes esforzos que pois tanto o canónigo Daniel Lorenzo como bueno, digamos, os dirixentes actuais da catedral están a facer para conservar ese patrimonio que temos que é de todos e que estaba atravesando por dificultades reais e que houbo que poñer en riba da mesa pois moitos cartos para proceder a esa rehabilitación que se está a levar a cabo, non? Entón, bueno, é certo que se está a xulgar o electricista, é certo que isto veu a raíz do Códice Calixtino, pero esa é a superficie, pois unha cantidade de datos e de información que a xente pois non tiña, polo menos de xeito contable, non falase do 10%, xa quedase moi corto ese 3% do que se falaba en Cataluña, non? Do 3 xa pasamos ao 10%. E chama moita atención esa pasividade e que, digamos, intentase ocultarse por qué e para qué, non? Si dende o ano 2002 que se detecta 2003 ata o ano 2010 non se pon unha cámara para controlar realmente que é o que está a pasar ali, bueno, a pregunta podría ser por qué, e o por qué, pois non o sabemos. Pero podemos imaginar algunha cousa, Alfonso? Sí, bueno, a verdade é que esta é unha historia surrealista desde un principio, non? Porque todos pensábamos nunha banda internacional organizada en especulouse con moitas cousas. Quedamos todos decepcionados, Pareceunos un final cutre, non? A ver onde aparece a obra, xa empezando por aí. Logo no xuízo tamén un pouco surrealistas as declaracións, porque habendo evidencias como está grabado, é certo que a abogada, e aí non me vou a meter na súa estrategia, porque seguramente o que buscaba era a anulación de probas e obviamente, pois, o maior... Imaxes, Alfonso, como estas que estamos vendo, non? Efectivamente, tan evidentes e tal, tal, non? Colgadas algún xornal digital, sí. Bueno, pero é lícito, non, por parte da defensa, por suposto, buscar o maior beneficio para o acusado, non? Pero en calquer caso, bueno, pues, digamos que é unha historia surrealista desde un principio que deixa a impresión de que ali todo o mundo podía casi con total impunidade meter man na caixa, porque non había un control non efectivo. E entón imaginámonos que da mesma maneira que Manuel Fernández Castiñeiras meteu man na caixa, pois pudo, ou supostamente meteu man na caixa, que os periodistas sempre metemos o supostamente, sobre todo cando non hai sentenza todavía, pero que pudo entrar outra xente, visitantes, e que puderon tamén apropiarse de diñeiro, como parece probable, non? Porque nestas cousas, bueno, pues rapidamente aparecen imitadores. A verdade é que a min isto sorpréndeme o surrealismo de todo isto desde o principio, non? Non, decíamos, a que se debe, que pasou, se hai algo máis que... Eu creo que non hai nada máis, non sei, ao mellor hai... O que había era moita boa fe, seguramente. Eu creo que hai boa fe, que era así como funcionaba sempre, e que, bueno, pois, xente que confiaba, aínda que polo que sabemos tampouco, algúns xa empezaban a desconfiar del, non? Desde o punto de vista técnico, que se faga un cadre de caixa tanto alzado, home, pódese facer un ano, pódese facer un mes... por aquelo de que non sabemos moi ben que pasou, pero que se faga de xeito recurrente durante 10 anos consecutivos, Luis, chama moito a atención. Sí, e o mellor tamén para tratar de... E iso eu creo que na Iglesia é algo que ocurría bastante, de tratar de tapar os pecados, chamémoslle así, internos, non? Sabemos noutras cuestións ainda máis graves, non? De intentar tapalo, a ver se se soluciona e tal e cual, que non actúe a administración civil, a de xusticia nestos casos, porque crea unha mala imaxe. Eu creo que pode ir por aí máis a cuestión, pero, bueno, afortunadamente, digamos, que parece que rematou. E, claro, eu a vez sempre recordo ali, o cura do meu pueblo, ali en Lugo, da parroquia, hai un día que na súa homilia dá conta de todo, eu creo que ingresa 5.000 euros en todo o ano, do que son as donacións e todo eso, e deixo ali todo... Exemplo de transparencia, non? Ese exemplo de transparencia. O pon ali na...
O mellor é un cura que veo tamén estuvo que foi misioneiro e así máis moderno. Pois o mellor ten que ver, Luís, tamén iso. Pero cando menos é chocante que, é dicir, que agora mesmo, bueno, estemos falando de o que comentaba María, non? É dicir, buscando fondos e que mesmamente pois o presidente do goberno veu aí pouco para comprometer unha cantidade importante para a rehabilitación do templo e que entrara aí un diñeiro nesa magnitude, é dicir, e que tal como entraba, pois que saíra prácticamente, é dicir, é casi un contrasentido, non? Que non houbera un maior control, non? Pero supoño que será algo que terán que corregir e antes parece que encamiñado polo menos está, non? É dicir, hai un profesional aí, ao que coñezo ben de preto, antigo compañero na facultade, Paco Domínguez, e con outras atribucións, ademais da facultade, que me consta, bueno, que está a facer unha laboura moi importante de, bueno, posta ao día do que son as contas da catedral, e parece que, bueno, pois dende fai 2-3 anos non se fan eses cadres a tanto alzado e que efectivamente se reconta e se rexistra, non? Existe un rexistro real do que entra na catedral e demais, polo menos a priori parece que se lle puxo coto a esta situación, non? O que falaba eu antes é que rechama ou rechina precisamente eses anos de, bueno, paréntese de control que lembra un pouco aquelas cousas do nome da rosa e aquelas especies de, verdade? De cousas escuras así que non podemos explicar, polo menos a priori. Sí, pero para levar a unha novela non teñen, ou para a ficción, non sei. Non dan para tanto. Bueno, non lo sabemos, non lo sabemos. Está sin confirmar, son cousas sin confirmar nas que non vamos a entrar. Estaremos, en todo caso, atentos ao desenvolvemento deste xuizo. Lembramos que despois agárdanos algún outro xuizo importante na cidade, non? Temos tamén algún outro xuizo pendente, falo do xuizo pola morte da nena Asunta Basterra, que xa é outra cuestión. Bueno, tocarános dentro duns meses, agora estamos con este e creo que a cidade necesita ir pechando capítulos, non? Capítulos complicados, non? Na nosa historia recente. Bueno, temos que falar do tema do día, as eleccións en Grecia, así que paso xa rapidamente porque hai moito que comentar. Esa clara vitoria da coalición esquerdista Sirisa de Alexis Tsipras, que xa xurou como primeiro ministro grego, 36% dos votos, 149 escanos a 2 da maioría absoluta, segunda forza Nova Democracia, que gobernaba ata agora, terceira os neonazis de Amencer Dourado, con 17 escanos, e desplome dos socialdemócratas do PASOK, que pasan a ter só 13 escanos. Bueno, hai que analizar moitísimas cousas, que escenarios se abren agora, que marxe de manobra ten Tsipras para cumprir as súas promesas, como van reaccionar as institucións europeas, que lles agarda, en definitiva, aos gregos, e, por outro lado, que supón isto para España, que as citas electorais que temos neste 2015. Hoxe dicía Pablo Iglesias que o triunfo de Sirisa non garante o triunfo de Podemos e que lles espera moito traballo. E hai moitas voces, non sei que diredes vos, que insisten hoxe en que Grecia non é España, nin a súa situación económica, nin a súa situación política, nin Sirisa e Podemos, nin o PASOK e o PSOE, non? Isto, por exemplo, era o que dicía esta mesma mañá o secretario xeral do PSD-PSOE, José Ramón Gómez Besteiro, que estivo hoxe nun acto en Compostela. Así que, se vos parece, empezamos con esas palabras súas e logo xa empezamos a comentarlo todo. Bueno, pero a situación non é nin moito comparable, non? O PASOK tomou unha decisión equivocada, como se viu nestas eleccións, de apoiar a un goberno de dereitas e de compartir as políticas de dereitas durante estes últimos anos. Por certo, non é o que fai o Partido Socialista en España e, por tanto, os resultados non poden ser, nin deben ser os mesmos, non? Insisto, non é comparable unha situación con outra, nin é comparable a situación económica de Grecia con España, nin é comparable a situación que vive un partido que estuvo facendo oposición no Parlamento de Grecia durante os últimos anos, nin é comparable a posición tampouco do PASOK co Partido Socialista, porque non hai planteamentos políticos comuns, e o fundamental é esa decisión. Bueno, pois nada que ver Grecia con España, di Besteiro, e din hoxe moitas voces. Empezo pola economista da mesa, María. Bueno, en que se traduce esa vitoria de Sirisa? A ver, que nos pode agardar a partir deste momento? Bueno, aparte de moitas incertezas. Iso está por ver, non? Pero o que si deberemos poñer enriba da mesa son, como economista, os dados. Non podemos partir de outra situación. E a situación é que Grecia representa nada máis que o 2% do conxunto da Unión Europea. Si ben é certo que ese 2% do PIB europeo moitas veces tivo
unha incidencia moito maior do que o seu peso económico na toma de decisións ou incluso no cambio de rumbo da nave que poderíamos considerar o conxunto da Unión Europea. Pero o que sí está enriba da mesa é que, digamos, Tsipras ten que facer a cadratura do círculo e eu coido que de momento iso ninguén o conseguiu. Por que digo isto? Pois digo isto porque, por un lado, deberá cumprir cun programa electoral, pero por outro lado ten que facer fronte á realidade económico e social do seu país. Non é un país en quebra socialmente, é un país en quebra económicamente e é un país que está auxiliado con respiración asistida por parte da Unión Europea. Non? Entón, con esas tres cousas é coas que hai que xogar. Con un desemprego próximo ao 27%, con un endebedamento que duplica ao noso e o noso é elevadísimo, que está alrededor do 175% do seu PIB, con unha prima de risco que, aínda que hoxe de maneira sorprendente estivo estable, supera os 800 puntos, e cunha situación macroeconómica de déficit na súa balanza comercial, nun, digamos, axuste económico que non deu os resultados esperados nos últimos anos, nunha productividade industrial que está pois, a un nivel moi baixo, cun peso do sector público aínda moi por riba do que sería desexable. Os datos son demoledores. Este é o panorama, digamos, dende o punto de vista dos dados obxectivos. Que é o que se pode facer aquí? Pois, que é o que ten que facer aquí, dende o meu punto de vista, Tsipras? Pois, fundamentalmente, tratar de renegociar as condicións do rescate, porque non debemos esquecer que o día 28 de febreiro remata esta parte do rescate que se está aplicando e tocaría renegociar a seguinte, non? Si non é capaz de renegociar isto, o día 1 de marzo, digamos que Grecia quedaría collida con pinzas e o que nos teríamos que preguntar é cal sería o futuro de Grecia. Non tanto cal sería o futuro da Unión Europea, sino cal sería o futuro de Grecia. Non é coido que a Unión Europea, sobre todo a Unión Monetaria, pode seguir vivindo sin Grecia, agora que Grecia poida seguir vivindo sin a Unión Europea xa é moito máis complicado. Non? Entonces, bueno, poñendo este panorama en riba da mesa, eu coido que a Unión Europea vai ter un papel fundamental porque entendo que vai haber que negociar, pero como xa se ten feito nos últimos 5 anos, porque lembremos que se teñen feito renegociacións das condicións do rescate pois en 4 ocasións, creo recordar, e vai haber unha especie de flexibilidade necesaria tamén por parte do partido gañador e desta especie de coalición de goberno, non? Porque senón moi difícil van a ter ese goberno de Grecia e moito máis coas pretensións coas que se plasmaron no seu programa electoral. Alfonso e Luís, concordades con María e con que análise facedes saber a Alfonso? Sí, por suposto. De todos modos, en Grecia, que é un sitio onde moi poucas cousas funcionan ben, hai que recoñecer que houve unha que sí estivo, digamos, ao nivel agardado, ou relativamente, que son as enquisas, que acertaron bastante ben, pronosticaban entre un 30 e un 35%, ao final foi un 36%, e o certo é que se achegaron bastante. Esa foi a miña primeira sorpresa, non? Porque eu esperaba, cando hai un partido normalmente que se dá por gañador, pois sempre hai xente que a última hora decide apoiar, porque a xente gustalle votar co gañador. A pesar deso, pois non conseguiu a maioría absoluta, non? E realmente quedouse menos de 10 puntos por riba de Nova Democracia, é dicir, que foi un triunfo, de alguma maneira, non foi un triunfo aplastante, como se podría esperar, máxime tendo en conta as particularidades do sistema electoral grego, onde se elixen 250 diputados dos 300 e logo se prima con 50 o gañador. Por tanto, foi un triunfo, pero non foi un triunfo aplastante. E logo a segunda sorpresa miña é que pactara con grupo de dereita, non? A verdade é que non lle quedaban moitas máis opcións, porque Topotami, que é o grupo de centro, é moi pro-troika, e cos comunistas pois ten unhas diferencias, parece ser que irreconciliables, non? Por tanto, ao final, curiosamente, pois un partido de esquerdas como Sirisa, pois decantouse polo apoio de gregos independentes, que de alguna maneira me parece unha mensaxe á Unión Europea, non?
no senso de que el vai a cumprir o compromiso de que van a facer unha política de anti-austeridade para contrarrestar, bueno, que eles consideran que foron os excesos deste ano que levaron ao país á situación na que está, non? Luís. Sí, no, aparte de coincidir hoxe en todo con María e con Alfonso, pois, bueno, este partido, dándose un pouco polo final, co que pacta é un partido que está máis á dereita de Nova Democracia, polo que sabemos. O sea, casi estaría, non é a extrema dereita, non é a Aurora, que é neonazi, pero casi está, eu non sei, estará no ámbito máis ou menos de Le Pen, de Marine Le Pen, por aí do Fronte Nacional. Sería como se aquí Podemos pacta con Vox ou algo parecido. Bueno, sí, algo parecido, algo parecido. Sería unha cousa o cal sorprende, pero bueno, non quero dicir sorprende que ocurran estas cousas, pero non sorprende porque estaba visto que tiña que ser así. E además, ao mellor, con número de diputados ni siquiera necesitaba pactar con eles, porque se che faltan 2 diputados, pois probablemente poidas gobernar igual ou casi igual, non? E claro, o problema vai a ser eso, o que decía ao principio María, contentar un pouco a todos, o sea, cumplir o programa e contentar os seus e non fundir o país. E iso porque, bueno, se non consigue estos, non sei cantos son, 2.000 millóns, agora o que falta do rescate, a última parte do rescate, se non chega a un acordo que por unha parte, home, necesito, pero por outra vai a ser complicado, porque dentro da súa coalición, el mismo acaba de decir que acabouse a troika, que acabouse a austeridade, e entonces, e ademais é unha coalición de xente moi diversa, non? Hai xente que é moi extremista, que está na extrema esquerda dentro do seu... Eu non sei como van ahora que, digamos, acepte negociar e acepte as condicións, porque non se lle vai a dar se non hai unhas condicións. Entonces, a verdade é que, bueno, é un futuro que verémolo moi rápido, porque unha das a Alfonso lle chocaba, que a mí tamén, o ben que acertaron as enquisas, e outra cosa que me sorprendeu foi hoxe que en menos de 24 horas xa temos primeiro ministro. Se non estamos afeitos eses prazos, non? Vayamos tú. E ninguén o dubida, non? Porque lle corresponde e está clarísimo, pero así con tanta rapidez, e iso é positivo. O sea, en poucos días probablemente lle empecen a pedir contas, porque claro, el comprometeuse pois a que todos os que non teñen luz poñerlle a luz na casa, aos funcionarios que despediron volveros a unha paga de Navidad, bueno, que non sei se será a próxima, porque se a anterior xa non sei onde vai a sacalos os cartos, e unha serie de medidas que son así moi concretas, que además están estimadas económicamente. Se necesita isto, que a ver onde saca, onde consigue os cartos. Unha cousa é a campaña electoral e despois unha cousa é a realidade. Claro, pero se crea unha frustración tan rápido... Por eso eu dicía ao principio que o que terán que facer son uns equilibrios. O que sí me gustaría un pouco poñer enriba da mesa é que realmente entre Amencer Dourado e Sirisa hai un punto de conexión, hai un nexo de unión, e que é precisamente o rexeitamento ás políticas da Troika e ás políticas que veñen impostas por parte da Unión Europea. Non poden probablemente ter posicionamentos completamente distintos, pero coinciden en algo que foi obxecto principal da campaña electoral. E por aí temos ese nexo ou esa conexión entre os dous partidos que supoño que é o que van a poñer enriba da mesa para poder negociar coa Troika. Pero tomo fío do que dicía Luís, é que coa Troika teñen que negociar, e negociar non significa impoñer as súas condicións, sino significa ceder por ambas partes, porque a Unión Europea non lle interesa que Grecia rache con esta situación que se estaba dando de pau e cenoura, non? Por un lado apreto por aquí, pero douche por ali para que non afogues, pero é que Grecia non pode sobrevivir, non é capaz de sacar a cabeza, porque imaginemos que Grecia decide rachar co compromiso que ten con Europa e que entonces di que non vai devolver a débeda. Moi ben, como consigue contratar de novo a eses funcionarios públicos, como consigue facer o pago das pensións, como consigue sanidade, tendo en conta que o 90% dos seus acreedores son externos. É dicir, nese momento perdería toda a credibilidade e ninguén lle prestaría cartos. Que pasa con Grecia? Que afunde. Entón,
eu supoño que teñen unha visión moito máis alá do que a propia campaña electoral e que serán capaces de chegar a un acordo. Non, a mellor con unha relaxación de prazos, unha relaxación de condicións, pero ao fin e ao cabo con entendemento que eu coido que é imprescindible. Bueno, terá que haber cesións polas dúas partes, non? Claro. Sí, eu penso que é impepinable, non? Porque, é dicir, é un país en quebra, como dicías antes, non? E, por tanto, eu penso que unha quita tena que haber. Hoxe dicían desde o Partido Popular que si se ganan unhas eleccións e xa eso supón unha quita, que entón eso levarás a cabo noutros países e que desmembraríamos a Unión Europea. Pero eu penso que nin Cipras vai a cumplir todo eso que dicía Luís, porque, bueno, eu sempre saco a colación esa famosa frase de Bismarck, non? Mira que choveu e sigue vixente, que nunca se minte tanto como despois dunha calcería, durante unha guerra e antes dunhas eleccións. E é certo, non? Aquí vímolo en España, pois, cos últimos dous presidentes que ao final non cumpliron o seu programa electoral e por non remontarme a máis tempo atrás, non? Por tanto, eu penso que Cipras vai ter que... É un político, ademais, europeísta, no fondo, é un político europeísta e é un político pragmático. Hai moita xente que trata de buscar paralelismos con Podemos, cando ele é un home que xa leva, de alguma maneira, está aí no establishment desde hai tempo, foi candidato ás eleccións en alcaldía de Atenas, é deputado, dicen que é unha persona bastante versátil e eu penso que vai a tratar de entenderse coa Unión Europea, entre outras razóns, porque, como di María, non lle queda outra solución. Bueno, pois a volta da publicidade falamos de se hai ou non paralelismo, se isa Podemos, de se isto repercute de alguna maneira aquí en España. Así que facemos pequeniño descanso, volvemos de contado. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Seguimos no Faladoiro hoxe na compañía de María Cadaval, de Alfonso Ribeiro e de Luís Pérez. Temos como 25 minutos de programa e varios temas que tratar, así que a ver se nos dá tempo a chegar a todos os que hoxe son noticia. Eleccións en Grecia, estamos analizando agora como poderían repercutir eses resultados. Aquí en España temos eleccións, adianto electoral en Andalucía e un pouco o futuro, a situación do Partido Socialista, o futuro de Susana Díaz, todo ese debate que está enriba da mesa, e tamén algunha cuestión en clave máis galega, esa decisión do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia de acordar o procesamento de Pachi Vázquez, o que fora secretario xeral do PSDG. Así que, comezando por Grecia, porque ali nos quedamos e estábamos na publicidade falando pois, de Podemos, non? E de Podemos quero eu falar. Dicía hoxe Pablo Iglesias, o triunfo de Sirisa non garante o triunfo de Podemos. Ata que punto repercuten esas eleccións, eses resultados en Grecia, no que pode pasar aquí en España, Luís? Sí, eu creo que van ter influencia e ademais o que se vai beneficiar é Podemos, que aínda que non é exactamente o mismo, pero é o que... A xente asimila, non? Sí, que é o asimila mesmo. O que parece que, porque, bueno, desde Podemos tamén o fixeron ben neste sentido, estuveron ali con eles e apareceron xuntos e están un pouco eles utilizando todo este éxito de Siriza no seu favor. Eu creo que sí que vai a ter. Ahora, canto pode durar? Pois isto é complicado, porque tamén vai a depender moito do que ocurra, do que falábamos antes, do que ocurra en Grecia. Claro, cando Susana Díaz convocou así as eleccións, eu creo que ali, ainda que en Andalucía parece que é onde non están moi implantados, ou non estaban hasta de agora, bueno, é que Podemos non está implantado en ningún sitio, non? É unha marca que está aí, e que ten boa imaxe, e entonces... Pero no caso das andaluzas, ti crees que... Eu creo que sí, que lle vai afectar como bastante. Son moi próximas, aínda pode... Claro, aínda está dentro deste momento que na cresta da ola, da influencia griega en isto, non? O sea, ao mellor, se pasase máis tempo, estarían mellor organizados e tamén terían outras ventaxas. Pero por eso non sei, a ver, habrá que ver se Susana Díaz acerta ou non, ou adiantalas despois xusto, agora non tiña outro remedio, porque senón xa era deixalas para cando correspondía, non? Se non facía agora. Pero eu non sei se lle pode pasar factura, me temo que sí, que lle pode afectar bastante. Bueno, xa pasamos dun tema a outro, pero empezando polo de eleccións gregas e despois se credes tamén Andalucía, porque está todo un pouco, realmente, todo relacionado, non? Alfonso e María, que pensades?
Bueno, pois a min chamaba a atención onte ver que nas redes sociais pois todos os partidos de esquerda se congratulaban e casi se autofelicitaban polo éxito de Sirisa, non? É dicir, lembro pois un tuit de Beiras dicindo que a Caiserina estará hoxe convulsionada, tuits desde o BNG, de Esquerda Unida, de Podemos, por suposto. Eu penso que é probable que Sirisa sexa a cousa máis parecida á Esquerda Unida aquí, non? Pero é certo que é inevitable sustraernos a esa imaxe de peche de campaña de Tsipras con Pablo Iglesias, non? Por tanto, eu penso que vamos a estar un pouco pendentes de reollo co que pase en Grecia nos próximos días, porque aquí está o fenómeno Podemos, que está eclipsando a todas estas formacións que estaba eu citando antes, e que de alguna maneira pois é o referente, porque esta é a primeira experiencia, non olvidemos, de un partido de esquerda a esquerda gobernando en Europa, salvo un caso que creo que houve en Chipre que pasou prácticamente inadvertido, non? Por tanto, efectivamente. O tempo que durou. Evidentemente, esa imaxe de peche de campaña témola todos na retina, e Pablo Iglesias aí subido, mentras, bueno, pois antigos dirixentes de Esquerda Unida estaban observando dende o patio de butacas, pero non debemos esquecer que Sirisa é un partido marxista, unha escisión do Partido Comunista en Grecia, polo tanto, cun recorrido que non ten Podemos, pero nin por asomo, é dicir, cunha historia, cun bagaxe que non ten pois nin Podemos nin ningún dos seus dirixentes actuais, non? De tal xeito que eu coido que a situación grega non ten parangón coa situación española dende o punto de vista económico, dende o punto de vista social, pero tampouco dende o punto de vista político, non? Entón, bueno, os experimentos, ademais, sempre mellor que se fagan fora, e despois de andado un tramiño veremos se efectivamente beneficia ou perxudica a esta forza política que acaba de nacer. E un pouco enlazando co que dicía Luís, bueno, no caso de Andalucía, as eleccións son xa, pasado mañá, é dicir, o día 22 de marzo, non? Creo recordar, dese domingo de pasión. Hai partido Barça-Madrid, por certo, ese día. E domingo de pasión, vamos, que fixo cadrar todo no tempo. Si a Susana Díaz lle sae ben, digamos que ese é un punto importantísimo de cara ás municipais e despois de cara, bueno, ao panorama nacional, que xa veremos como se abre. Si lle sae mal, aquí Podemos tería un pé importante, pero non debemos esquecer que Podemos nas municipais tampouco vai a poñer todas as cartas en riba da mesa, non? Entón, bueno, haberá que ver como se van movendo estas Bueno, xa tiñamos incertezas e agora temos algunha máis, non? Temos tamén o tema aí catalán, en fin, vaya ano que temos, digo polos xornalistas da mesa, que é, bueno, apaixonante nese sentido, non? Que non se sae casi das urnas, non? Porque primeiro, efectivamente, as andaluzas, logo municipais autonómicas e logo as catalanas e tal. Eu penso que no caso de Podemos, se me permites, Luís, antes de que interveñas, no caso de Podemos eu penso que o que máis xoga en contra é o tempo. É dicir, vimos que houve unha eclosión que nas enquisas estaba pois prácticamente era un fenómeno arrollador e, sin embargo, a medida que vai pasando, pois xa hai dúbidas se é a segunda, se é a terceira forza, dependendo de que enquisas. Ao mesmo tempo, ten que evitar os seus líderes teñen que evitar unha sobreexposición, é dicir, xa o están intentando, é dicir, chegaron un momento no que estaban na cúspide e agora, bueno, pois empezan a aflorar temas, como se o primeiro foi Errejón, agora é Monedero co tema este dos supostos cobros en Venezuela. Bueno, temas que afean un pouco a quen lle chama casta aos demais. Por tanto, vamos a ver como resiste o paso do tempo o fenómeno Podemos e en que condicións chegan dentro de casi un ano que cando son as eleccións xerais, e un ano é moito tempo, non? Dá para moito, efectivamente. Luís? O que me pregunto agora, e habrá que ver co paso do tempo, pero se dentro de medio ano ou de un ano, os que todos agora queren ser Siriza, despois ninguén quere saber nada. Claro, pero os experimentos mellor fora, e despois xa veremos se os trasladamos, non? Eso tamén, digamos, o experimento canto máis lonxe, que Grecia está ben, e se é
Grecia é pouca potencia, digamos, se é con gaseosa, pois tamén, porque non é, a ver, se isto pasase en Alemania, ou en Italia, ou en Francia, ou en algún país así, carai, pois sí que, ao mellor, había que estar bastante máis preocupado. Así, bueno, pois ao mellor tamén está ben así como banco de probas, como laboratorio, a ver que ocurre, pois ao mellor ben que ocurren estas cousas de vez en cando, non? E un pouco a fío do que decía Alfonso, non? Haberá que ver se efectivamente eses cobros que parece que se realizaron non son unha especie de financiamento encuberto a algún partido político, se hai algún, digamos, tapado por atrás que utilice este tipo de contratos con América Latina para financiar precisamente este proxecto político, que aí xa estaríamos falando de palabras maiores, non? Bueno, en calquera caso, eu quería incidir nun tema, é dicir, que antes decía fora de micrófono. Podemos, non debemos esquecer, ou como Sirisa, son, digamos, a consecuencia, nunca a causa, é dicir, a xente canaliza aí os seus votos, no caso de Siriza, no caso de Podemos xa o veremos, porque, bueno, nas enquisas, a enquisa que vale realmente é a do día das eleccións. Pero, independientemente de eso, tamén hai outro tema que aflora, que hai unha nova xeración aí de políticos, é dicir, que está pegando forte, é dicir, vemos o caso pois de Pablo Iglesias, vemos o caso de Pedro Sánchez no PSOE, vemos o caso, bueno, pois de Alberto Garzón, moi novo no caso de Izquierda Unida, e vemos o caso de Andalucía, e aí xa enlazo co tema de Andalucía, de Susana Díaz, que eu penso que está un pouco arrepentida de cederlle o testigo ou a testemunha a Pedro Sánchez, non? É dicir, ela naquel momento, se vos lembrades, dixo que tiña un compromiso con Andalucía, cos andaluces, e que non podía asumir a dirección do Partido Socialista. Agora parece que o discurso pode cambiar, é dicir, porque está claro que hai unha folla de ruta na que ela pois pretende pois ter un triunfo claro, de alguna maneira ter o seu primeiro triunfo, porque ela en realidade non está bendecida polas urnas todavía, non? Supoño que necesita tamén pasar polas urnas, non? Necesita pasar polas urnas, reafirmarse, e é probable, bueno, elixiu unha data que a ela lle vai ben personalmente por as súas circunstancias personais que todos coñecemos, e que lle permitiría pois contrastar eso coas eleccións de maio, e donde si hai pincha o Partido Socialista, como parece ser que sí, pois ela lanzaríase, obviamente, pois a desbancar a Pedro Sánchez. Pero a min dá má sensación, a pesar de que ela ten un pouco pois a sartén polo mango, porque obviamente é a presidenta actualmente de Andalucía e é a líder do maior da federación máis numerosa, que ten máis compromisarios, donde hai máis votos e donde se vai a decidir posiblemente o futuro candidato a Moncloa. Pero tamén sería un contrasentido que a mesma persoa que hai menos de un ano, hai uns meses, decía que tiña un compromiso ineludible cos andaluces, que agora nos diga, bueno, cousas máis extrañas se viron en política, non? Pero seguramente que agora cambiará ese discurso e nos dirá que bueno, que está chamada a unha tarea moito máis importante que España e tal. A min, no fondo, o que me parece é que ela está, digamos, decepcionada con Pedro Sánchez e que considera que se equivocou, e dicen por aí que, bueno, que están líderes, varios varós, bueno, pois apoiándoa para que dé ese paso e para que desbanque o que algúns consideran que pode ser un segundo Zapatero, non? O que pasa é que tanto tempo enredando que as primarias do Partido Socialista, 6 meses, só 6 meses despois de que as gañara Pedro Sánchez, estamos outra vez na mesma historia, non? A mí pareceme un grandísimo contrasentido. Digo, porque supoño que isto pasa factura ao Partido Socialista, non? Tenlle que pasar factura a ollos dos cidadáns, ou como vedes vos? Eu creo que, bueno, debería pasar factura, porque todo o que estamos e todo o que está debatindo estes días en torno ás eleccións andaluzas solo se fai na clave de se a ela persoalmente ou ao partido lle interesan. O demais non se valora, nin se comenta, que sería o importante. Solo si neste momento ben, porque despois vai haber outras, e despois pode dar o salto ou non. Bueno, é un pouco triste, non, que seña así a política. E non só pasa neste partido, pasa en todos. Bueno, hai moitos exemplos, sí, pero... E claro, é que hoxe a convocatoria de eleccións en Andalucía
Ali non había, bueno, polo menos que se ve por aquí, non hai un problema grave de ingobernabilidade. Tiñan máis ou menos... diferencia sobre o Sáhara, pero menos mínima, puntual, de que pienso... E ademais o orzamento está aprobado e estaba garantizado. Sí, despois da crise do ano pasado, polo tema da Corrala, que aquilo, bueno, pues tuvo algo máis de entidade, pero neste momento... Claro, entonces que solo se faga política en función destas cuestións de intereses puramente ou ben persoais ou ben de partido, pois é triste, non? Ti crees que o mellor non lle sae ben, Luís? Non as tes todas contigo? Pero non por isto, a xente estamos acostumbrados ao millor e non se valora. Non, o millor non lle sae ben porque eu creo que Podemos vai a recibir, agora vai a recibir un forte impulso, eu creo que de moral, co tema co asunto de Grecia, e o mellor en Andalucía, probablemente o mellor en diciembre, cando lle toque a Rajoy, pois o mellor incluso é ao revés, non? Que nese momento pois desinflouse toda a historia de Grecia, e Podemos tamén teña os seus problemas, como xa está tendo, os que falaba antes, e ao mellor incluso a Rajoy lle beneficia, e o PSOE tamén, quero dicir, o PSOE como que volve a ser o equipo alternativa, non, de poder. Eu, con respecto ao que dicía Alfonso fai un momentiño, eu, sin embargo, non creo tanto en que vai a dar o salto á política nacional agora mesmo, non? Porque sea unha especie de tomadura de pelo para os andaluces e quedaría en evidencia, por moito que xustifique que está a ser chamada da situación que se está a producir no SOE nacional. Eu, máis ben, vexo que a estrategia plantexada é a que comentábamos antes. Ela cree que vai gañar, se vai gañar, iso vai a ter un efecto moi positivo nas municipais de cara ao seu partido en Andalucía, e ao mellor tamén ese efecto contagio ao resto do país, e ademais pode situarse por diante do PP, e iso, digamos, escenificaríase como unha derrota do PSOE ao PP, que tamén poderían utilizar nesas municipais. Agora, que de aí vai a dar o salto directo á política nacional, sin embargo, ese escenario pois non o vexo tan claro a día de hoxe, precisamente por isto, non porque non ten justificación, e que decía Susana, Pedro Sánchez leva 6 meses, ben é certo que leva 6 meses e nos últimos 2 xa recibiu demais, un pouco erráticos, non? 6 meses porque lembremos esa famosa reunión entre Zapatero e precisamente o líder de Podemos, un pouco pois puenteando e facendo non se sabe moi ben que. Por culpa de Bono, foi Bono, bueno. Parecer. Pero que non lle poñen nada fácil tamén, non? Non lle están poñendo nada fácil, está claro que ao mellor non cumpriu as perspectivas ou o que se esperaba del, pero eu coido que poñerlle o pau na roda agora mesmo pois tamén sería un pouco suicida por parte do propio Partido Socialista, non? O que está claro é que nos partidos é unha falacia falar de democracia interna, non? É dicir, non existe. Claramente, hai amigos, enemigos e compañeros de partido, non? Efectivamente, o que decía de Israel, non? De que os rivais, como era, os rivais sentanse en fronte no Parlamento e os enemigos están aquí ao carón, non? Ao lado. Bueno, pois, a verdade é que a min todos esos movimentos, é dicir, de Zapatero, eu Zapatero pensei, sinceramente, aquí en España sempre criticamos un pouco a figura dos expresidentes, eso que decía... Mira Aznar, que tamén podemos falar dele, efectivamente. É dicir, é moi difícil ser presidente, porque a verdade é que casi todos saen así un pouco cuestionados, e temos a experiencia pois mesmo de Felipe González, que os escándalos de corrupción, de Aznar, lembramos as vaguas da súa dona cando foron a votar, e no caso de Zapatero, pois xa non digamos, non? E poucos deles souberon ser expresidentes, é dicir, Felipe González entrometéndose sempre nos temas do partido, Aznar xa non digamos, hasta o punto de que agora representa pois a ala dura do PP, penso que ben capitalizada outro día por Rajoy, porque, bueno, pues, nunha época en que están moi difíciles conseguir as maiorías absolutas, que en as que o propio Rajoy e o seu equipo non parecen empatizar con bueno, pues, con digamos, ca ala máis conservadora, pois, digamos, que Aznar botoulle aí unha man, a pesar de que outra xente se quedou ca imaxen de que non tuvo palabras de eloxio para... A escenificación non foi moi boa, A escenificación foi crítica porque Aznar necesita sempre reivindicarse. Aznar vai subido un pouco sempre... É unha cuestión de carácter. É unha cuestión de carácter, non sei se de soberbia, pero é unha persona que é moi diferente. A min particularmente gustan máis as formas moderadas de Rajoy e educadas, non? Pero mira, pero a Zapatero tiñámolo por discreto.
Pero a E entón- Zapatero realmente é unha decepción, non? Porque eu estaba convencido de que, da mesma maneira que non foi un bo presidente, iba a ser un bo expresidente, e, sin embargo, aí está meténdose Eu penso que en aquí hai unha charcos. cousa que non lle perdoou a Sánchez e é ese famoso artigo 135, a modificación do artigo sí. 135 da Sí, Constitución, ¿no? Que, bueno, Zapatero acordou, pactou co Partido Popular e que Pedro Sánchez, pois, nada máis chegar ao poder, dixo que iba a rachar ese pacto e que iso iba quedar fora do que sería a súa opción de goberno, non? Eu coido que Zapatero aí considera que o está enmendando realmente a él e que lle sentou mal. É dicir, esa foi Sí, está unha claro, posición de está Pedro claro. Sánchez que ao mellor, pois, bueno, pois de novato, puxo enriba da mesa nada máis chegar, sen ter falado previamente con él ou sen ter pactado previamente como se iba a poñer enriba da mesa isto, non? Igual que cando, pois, Felipe González arremetía contra o propio Zapatero era porque consideraba coido que estaba arruinando o seu legado, non? Pois Sí, un sí, pouco sí. os expresidentes tratan, parece, de conservar ou de preservar esa herencia que deixaron e non permiten que os que o suceden pois veñan a rachar con esa situación. Pero a veces crean máis problemas dos que... Claro, poderían pensar máis no partido, non? Sí. No seu partido, non? A ver, Luís, sobre o que estamos falando, a ver. Sobre, bueno, un pouco sobre a convención do PP, non? Que se falaba de Aznar. Eu creo que, a ver, a convención do PP saliulle bastante ben, porque creo que a finalidade era máis interna, non? Un pouco de aglutinar a xente, animala, reunirse e a iniciar, digamos, a carreira de cara ás eleccións, as primeiro unhas e despois as que veñen despois e todas as autonómicas polo medio. E o de levar a Aznar, pois eu creo que sabendo que iba a dar a nota, como senón pois non sería Aznar, non? E entonces tería, pois, bueno, tamén lle reportou beneficios, polo menos de cara a nivel interno. Outra cousa é de cara á opinión pública e a xente, aos electores e aos que non son electores, pero que ao mellor algún día poden ser, e entonces, pois aí ao mellor non lle saliu tan ben, e además lle coincidiu, pois eso, coas eleccións gregas, co anuncio, varias cuestións que un pouco quedou en segundo plano. Vemos que nos periódicos e nos informativos, pois non era a noticia principal, non? Pero quizás necesitaban os militantes, xa sei, do creo Partido que Popular, un pouco de ánimo, non? Isto que decía Rajoy, hai que ir ca cabeza alta, hai que... de verse, sí, despois en algunhas cousas, pois no discurso final, eu creo que Rajoy lles gustou, en xeral, polo que din, pois, sobre todo coa súa sobre Cataluña, o que dicía sobre Cataluña, ou o que dice sobre Podemos, porque, claro, agora, eu non sei se está pasando o PP en este sentido, de poñer a Podemos ao mellor é un perigo, porque está un pouco ninguneando o PSOE. Sí, ignorar por completo o Partido Socialista. Entonces, como pero movilizas o teu electorado, buscando... Claro, ese é un pouco aí o objetivo, aínda que o mellor para os intereses, digamos, do país, que, bueno, esos defendemos nós aquí, despois o partido. Bueno, pero aquí en Galicia pasou algo parecido, é dicir, con Feijóo e Beiras, non? É dicir, casi o enemigo, o rival, era Beiras para poñer o foco en él e que o resto... mobilizar a túa xente, non? E ao mellor, eu non sei se esa estrategia o PP, pois ao mellor lle funciona para mobilizar a súa xente, pero non sei se para, en xeral, pois convén darlle tantas alas a Podemos. Bueno, de todos modos, perdona, Susana, a convención empezou mal polo tema de Bárcenas. Sí, Bárcenas, que non saía Bárcenas. E un pouco polo tono de Aznar, que eu creo que ao final foi positivo, por ese, bueno, tamén podemos facer o seguinte análisis, se tú radicalizas o discurso, tamén mobilizas a parte contraria, quero dicir que ao mellor, eso sabes que é algo que os analistas sempre inciden moito nos debates, que non hai que radicalizar o discurso, porque senón podes mobilizar os contrarios. Podes mobilizar os propios, pero tamén os contrarios. Pero logo sí é certo que a convención rematou mellor do que empezara, non? Temos, 4 minutos, pero quero pedirvos unha reflexión brevísima sobre esa noticia que coñecíamos esta tarde. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia acorda procesar o exsecretario xeral do PSD-PSOE, a Pachi Vázquez, por suposta prevaricación, na súa etapa como alcalde do Carballiño, 37 contratacións irregulares. Bueno, entendo que non sorprende, porque parecía que a cousa ia máis ou menos ben encamiñada, non? Pola petición da Fiscalía, e eu a reflexión que me fago, o que se me ocorre decir é, menos mal que non gañou as primarias para ser candidato á alcaldía de Ourense, non? Porque, bueno, neste momento sería un
un paso máis, non? Un paso máis, veremos se se produce ou non esa apertura de xuízo oral, pero en todo caso un paso máis. E estas cousas nunca se poden valorar positivamente, non? Sí, Entendo. leva unha deriva realmente negativa nos últimos tempos, non? Pachi Vázquez, primeiro, bueno, pois, cando convocou aquelas primarias, desde o bando gañador, neste caso de Gómez Besteiro, acusárono de facer xogo por atrás para bueno, poñer, como dicías ti antes, paus nas rodas, non? E poñerlle pau nas rodas a Besteiro. Despois, saíu Besteiro, que penso que non era o seu candidato preferido. Despois, pois, opta o tema de desembarcar na alcaldía, bueno, de optar a alcaldía de Ourense e perde con Vázquez Barquero. E agora este tema, que era un tema, bueno, a xustiza eu sempre digo que é excesivamente lenta neste país, non? Porque mira, xa non nos lembrábamos nin de cando fora alcalde do Carballiño. Sí, é que son contratacións dende o ano 99 e en especial entre 2003 e 2005, claro. Efectivamente, pero bueno, pues vai empañar un pouco pues, a súa imaxe, por suposto, e que pode, é certo que isto todavía non é un paso en firme, pero pode, digamos, supor a súa fin política, non? Máxime cando esta mesma fin de semana César Luena, o novo número 2 do PSOE, deixaba entrever que aquelas persoas que estuveran imputadas e deixaba entrever diante de Besteiro, que ten en Lugo o caso de Orozco, e diante de Abel Caballero, que ten tamén un concejal en Vigo, deixaba entrever cos imputados que non nos queren levar nas listas, non? Por tanto, pois, moito me temo que Pachi Vázquez ten aquí outro problema máis. Os imputados non os queren levar nas listas, pero vexamos o que se dixo hoxe de que neses iban a ir nas listas de Andalucía, tendo en conta a situación de ERES e demais. Por lo tanto, bueno, unha cousa é o que se di, despois outra cousa é o que realmente se fai, non? E dende este punto de vista, eu coido que aquí hai unha moeda cunha cara e cunha cruz. Eu coido que a cara é Besteiro, que digamos está vestido de máis sorte que o Pachi Vázquez, o secretario do Partido Socialista, non? Digo sorte, entre aspas, porque digamos que os tempos perxudícanos sempre, non? E entón, bueno, pois xa pouco aire lle queda para poder levantar a cabeza e seguir respirando. Eu coido que, dende o punto de vista político, Pachi está máis que amortizado, non? Pechas ti, Luís? Sí, no, eu tamén creo que sí, xa estaba, non, despois de perder en Ourense, pero, bueno, sempre, claro, é unha figura que sempre dices, bueno, pois aínda pode, se cambian as cousas, vai mal o que está, pois sempre pode volver. Eu o que vexo é que a verdade é que, a ver, de momento está procesado e non podemos sacar máis consecuencias, salvo as políticas, pero é digamos, un triste final, que porque non só para el, sino tamén para o partido, porque el foi o número 1 do partido en Galicia durante moito tempo, e que agora este nun tribunal pendiente de dar conta de algunhas cuestións, pois é triste e un pouco pois esa sensación que temos de que todos son iguais, que non todos son iguais, pero que porque se contan e os temos os nomes e todos son moitos os cargos públicos afiliados de partidos, pero dá un pouco esa sensación que agora pois eso que é un pouco triste, non? Eu definiría así, non? Bueno, pois sobre esta cuestión volveremos mañá porque haberá seguramente reaccións sobre todos os temas que tratamos na tertulia. Por suposto, ver estas primeiras horas de Tsipras como primeiro ministro grego e tamén un pouco as reaccións que se vayan producindo aquí sobre situación no PSOE e eleccións en Andalucía e o xuízo do Códice que continúa tamén mañá. Así que todo iso a hora de sempre mañá, como lles digo, e nada, despedimos como sempre con o noso agradecemento a Luís Pérez, a María Cadaval e a Alfonso Ribeiro. Un placer tervos por aquí, xa sabedes. A todos, grazas por seguirnos un día máis. Volvemos mañá. Sexan felices e que descansen. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servicio.